ollo, xa non é unha sensación porque hai datos, Segundo os últimos datos de Meteo Galicia, efectivamente, no inverno pasado choveu máis do normal. Mirade, que eron en Galicia, no inverno pasado, como decimos, decembro, xaneiro e febreiro, unha media de 521 litros por metro cadrado, que é un 17% máis do que debería chover nun inverno normal en Galicia, que xa non é pouco. Que pasa? Falamos do cambio climático porque efectivamente hai fenómenos extremos, porque sí, choveu máis do normal, pero mirade a diferenza, porque en decembro pasado caeron pouco máis de 78 litros de agua por metro cadrado en Galicia, que é un 60% menos do que debería chover en decembro. Pero chegou xaneiro e choveron 324 litros de agua por metro cadrado, que é un 125% máis do que debería chover. É dai que chovera moitísimo máis no cómputo de todo o inverno, claro. Pois sabes que pasa? Que fomoslle preguntar aos galegos a ver como levaban o do temporal. Mal. Non tan mal, fíjate, non tan mal. A non salir ancas. Home, vivimos en Galicia Sí, e temos que estar acostumados a que chova, a que veñan temporais. Hai que estar acostumados. Eles buscan solucións. Se chove, paraugas. Se fai frío, vestirse por capas. Se fai moito refacho de vento, quedar na casa se podemos. O que máis lle mola, sabes o que é? Que cando hai temporal que se retrasan moito os autobuses urbanos e que non chegan a tempo aos sitios. A ver, que chove en Galicia xa sabemos, que chove e ventea ás veces tamén, pero cando nos pillan destes temporais como Claudia, querida, gracias por vir, e como nos alteran no día a día? Coles, traballos, paradas de autobús? O léstache moito cando veñen temporais como a Claudia que nos chove por diante, por detrás? Pois sí, claro que sí. Son exagerados, non chove nada. Sí, é o que toca al final, non? Bastante, encima os buses van máis lentos, co cual é bastante encorreo. Como nos altera o día de chuvia? Cando vimos buscar as criaturas, ti ves como todos os días ou...? Veño como todos os días, alteranos moito e aínda máis se nos entrevistan. Eu son de Ourense, pero aquí en Santiago é horrible co vento. Non é que nos trastoque, o que pasa que é molesto. Estamos afeitos aquí, por suerte, eso non nos implica moito. Para ti, chove moito ou suficiente? Suficiente lo necesario para la vida. Sí, a ver, estamos acostumados aquí ao mal tempo e intentamos que sea un día normal. Sí, parece que non estamos acostumbrados, sí. Seguimos así, sigue habendo atascos e todo igual, sí, peor que nunca. Hoxe, por exemplo, o bus tarda un pouco máis en chegar polo tráfico, hai que esperar un poquinho máis. E hai máis tráfico, a xente parece que imos máis como máis nerviosos, sí, bueno, pode ser. Sí. Que é o que máis te molesta? O vento. A min a chuva non me molesta nada, nada. O vento. Esta é unha imaxe tamén as que estamos afeitos en Galicia, o paraugas como unha extensión dos nosos brazos, un gacheto paraugas. Ti crees que ves suficientemente preparado para o temporal, Claudia, ou outros semellantes? Non moito. O paraugas quedou na casa. Veño preparada, sí. A ver, descríbanos, trae aquí o abrigo. O abrigo, paraguas, zapatos de inverno. Sí, confirmamos. A bufanda e todo. Que ves con outro paraugas extra. Para el niño. No, a mí eso de llevar paraguas así, llueva, se caiga el mundo, se caiga el cielo, no. O sea, dache igual que estea o temporal, Claudia, tú sabes así. Mira, non ves que Claudia está dicindo, pero se estou aquí, non ves que está tirando... A ti dache igual. Me da igual. Pues que circule, que non pasa nada. Soportamos la lluvia por donde venga. Así sea por diante e por detrás. Para arriba, para abajo la soportamos, claro. Nunca vai un suficientemente preparado, pero bueno. Isto quero Por lo dicir... menos non se me esqueceu o paraugas. Solo levo paraguas cando salgo da casa chove, senón non o levo nunca. E gústame mollarme un pouco. Sí? Sí, home. Así, espabilas, Sí, home, tal, sí. pero do vento... Así están aparvados todos. Un é o teu, pero hai máis rapaces por aquí. Tes que vir con paraugas extra como mínimo. No, normalmente solo traio o meu. Cada un que se apañe, si se acorda de traer lo que o traiga e si non...